Imos explicar agora como funciona o cuatrillo, que tiñades no vídeo xenérico, pero agora no patrón rítmico da muiñeira. Imos facer no principio, pero antes é interesante que fagamos un compás normal, o sea, bueno, un par de compases de muiñeira, taquete, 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 e despois empezamos aí coa ornamentación. O exemplo tedes aquí. Vale? Como se fai isto, pois xa sabedes que dous para baixo, un para arriba e outro para baixo. Así que na muiñeira é máis rápido que no patrón rítmico do vídeo primeiro que vos fixera do patrón rítmico de xota ou foliada. Entón temos que andar moi lixeiros. Isto é moi progresivo. Tedes que ter moi ben o de xota ou foliada para facer este que de muiñeira, que é un pouquiño máis complicado, vale? Entón, ímolo facer despaciño para que entendades. Facemos un par de compases de introducción. E despois é cando metemos a ornamentación, vale? Se non vos sae, temos que volver sempre ao primeiro vídeo, o vídeo do patrón xenérico. Vale? E empezar con esta velocidade. O mesmo que pasaba na xota, empezamos nas cordas graves e despois imos distribuindo toda a ornamentación ata aproveitar todo o recorrido entre corda grave e corda aguda, vale? Vale? Todo isto, vale? Sabedes que, unha vez que o teñamos, o podes empregar onde queiras. Ata aí é onde temos que chegar nuns anos. Vale? Non miredes a man porque que non se ve. Así que practicado despaciño e con moita paciencia. Veña, bo día.